Bueno, bos días. Empezamos, ¿os parece? Bueno, disculpas, José, que foi un consello un pouco máis longo do habitual, con asuntos potentes que paso a explicar agora na rolda de prensa. O primeiro ten que ver coa, proposto pola Consellería de Facenda, unha aprobación dunha oferta de emprego público extraordinaria para o desenvolvemento de novos servizos públicos, que sería complementaria ás ofertas ordinarias, por así decirlo, que se foron facendo ou se farán ao longo deste ano até o 31 de decembro. A Lei de Orzamentos do Estado deste ano recolle a posibilidade excepcional de ofertar as plazas que sexan necesarias para pôr en funcionamento un novo servizo público. Por lo tanto, de acordo con esta previsión extraordinaria este ano, o Consello aprobouse un decreto para darlle luz verde para facer unha oferta de emprego público extraordinaria que incluye 84 plazas de acceso libre no sector público, coa seguinte distribución: 58 plazas serían para SEAGA, 9 en SES Galicia, 8 en Portos de Galicia, 6 plazas en Galaria e 3 na Sociedade Pública de Investimento de Galicia, na SPI. Que pretendemos con esta convocatoria? Pois poñer en marcha o Centro de Fabricación de Inmunoterapias Celulares Avanzadas, eso respondería a Galaria, desenvolver o Plan de Investimentos Sanitarios, reforzar a xestión dos fondos europeos asignados a estes organismos que necesitan, polo tanto, reforzo de novo persoal para xestionalos en plazo, e hai tamén un acordo que despois detallarei sobre o estado de execución dos fondos europeos por parte da Xunta de Galicia, e tamén proceder á execución de novos investimentos. Todas as plazas, os 74, son de libre concurrencia, poderá presentarse calquera persoa que cumpra os requisitos das bases, e insisto en que esta oferta de emprego público é extraordinaria e independente e complementaria tamén da ordinaria da Administración Xeral da Xunta de Galicia para 2022, que se aprobará antes de que remate o ano e que, por recordarlles, supón a convocatoria de, en Sanidade, 3.338 plazas, de las 192 médicas de familia, en Educación 1.281, en Política Social 2.957, por darlles algún dos parámetros máis importantes. Sobre todo, son máis plazas, pero as que están dedicadas ás esferas máis sociais. Se fai, insisto, de acordo coa posibilidade que dá a Lei de Orzamentos do Estado deste ano, esta convocatoria extraordinaria. Cambiando de materia, turismo, o Consello da Xunta de Galicia aprobou dous novos plans de sustentabilidade, os de Mariña Betanzos e Noia Muros. Vou a recordar o ano récord do punto de vista turístico que estamos acadando, e, por lo tanto, chegamos a recuperación respecto do mellor ano turístico, xa chegou no mes de setembro, por lo tanto, todo o que chegue, sigue chegando a partir de agora, vai batir un novo récord, e, por lo tanto, isto se debe a moitas cousas, a mo teño escoitado en anteriores ocasións, pero en gran parte a planificación, as novas orientacións e o traballo da Xunta de Galicia co sector en asegurar a Galicia como un destino sostible. Por lo tanto, nesta liña van estes dous plans que os aprobamos e que supoñen 3,5 millóns de euros no seu conxunto. O primeiro é un convenio que asinamos coa Asociación de Desenvolvemento Rural de As Mariñas Betanzos, territorio que foi recoñecido pola UNESCO como referente internacional de destino ecoturístico, destino turístico familiar, e, polo tanto, queremos reforzar todos estes conceptos con 1,5 millóns de euros, que é o contido económico deste plan, e que busca varias cousas. A máis importante, recuperación de sendas para impulsar a mobilidade sostible e peonil, recuperación ambiental da contorna, creación dunha base náutica para deportes de vento en Arteixo e outra en Gandarío para impulsar o ecoturismo no litoral. Bueno, en definitiva, estas son algunhas das liñas que contén este plan, que supón un investimento de 1,5 millóns de euros. E outro, algo máis, 2 millóns de euros, ata completar eses 3,5 que lles decía, se asina un convenio coa Asociación Rural de Desenvolvemento da Ría Muros Noia. Buscamos reforzar a senda litoral que une ambas localidades, instalar zonas de autocaravanas, potenciar o nacente itinerario cultural a Santiago, bueno, en definitiva, medidas que teñen que ver co turismo sostible, con novas tendencias e que están nesa liña de afianzar e seguir batendo récords en canto á afluencia de turistas, sin esquecer en ningún momento un dos motivos principais que fai que sigan viñendo cada vez máis turistas a Galicia, que é a sostibilidade desta chegada, a sostibilidade do turismo en Galicia en xeral.
Cambiando de Consellería, Consellería de Promoción de Emprego e Igualdade, hoxe demoslle visto bo no Consello da Xunta a convocatoria de as novas cantidades, e xa van moitos anos, que en Galicia, de xeito único a día de hoxe, polo menos con esta periodicidade, se adican dende unha comunidade autónoma ás vítimas de violencia de xénero para axudalas a gañar a súa independencia económica. Hoxe autorizamos destinar 5,6 millóns de euros, que son 500.000 euros máis que na edición anterior, para brindar as axudas mensuais ás vítimas de violencia de xénero. Se incrementan os fondos porque se van poder beneficiar por primeira vez tamén as mulleres vítimas de explotación sexual. Teñen a consideración de vítimas de violencia de xénero e, polo tanto, poderán acceder a estas axudas e esa é a razón de que incrementemos 550.000 euros as cantidades do ano pasado. A quen van dirixidas? Pois as vítimas de violencia de xénero, de trata con fins de explotación sexual, como lle decía, e as vítimas de violencia vicaria. Requisitos: os coñecidos deben ter rematada a convivencia co seu agresor ou a súa situación de explotación sexual nos 12 meses anteriores á solicitude, estar empadroadas en Galicia e ter ingresos mensuais iguais ou inferiores ao doble do IPREN, que son 1.160 euros. Xa digo, a nova convocatoria, con esta novidade, dende o ano 2009, se teñen destinado, insisto, a día de hoxe, de xeito único, durante algún tempo había unha comunidade autónoma máis, pero con esta intensidade e estas características, Galicia sigue sendo a comunidade punteira con 40 millóns de euros adicados dende o ano 2009 e máis de 6.000 mulleres atendidas. Cambiando de Consellería, Consellería de Medio Rural, hoxe o Consello da Xunta de Galicia deu o visto bo a un plan para seguir potenciando as infraestructuras, os edificios onde se prestan sobre o territorio os servizos da Consellería de Medio Rural. A día de hoxe contamos con máis de 200 oficinas da Consellería de Medio Rural para dar resposta ás necesidades da poboación en materia agraria e forestal, para atendelos in situ ou para ser sede destes servicios. Eu recordo que máis de 90% da superficie de Galicia ten a cualificación de principalmente rural, solo rústico, polo tanto, a implantación sobre o territorio destas oficinas é algo fundamental. Hoxe acordamos, nesa liña, en darlle o visto bo a un investimento de 16 millóns de euros para mellorar as oficinas agrarias e forestais da Xunta de Galicia. Que buscamos? Varios obxectivos. Primeiro, agrupar en varias localidades diferentes oficinas da Consellería de Medio Rural que estaban dispersas, agruparlas nun único edificio. Eso redunda na calidad do servicio, redunda tamén na comodidade dos funcionarios e tamén, outro aspecto importante, permite suprimir bastantes alugueres, moitas das que se van deixar para facer estes novos edificios onde se agrupan todos os servicios estaban en aluguer e, polo tanto, eso suporá un aforro nese sentido tamén. As melloras van ser en dous tipos de centros, estes 16 millóns de euros. As oficinas agrarias comarcais, que son as que atenden de forma directa a poboación, que todos os días acuden nos diferentes concellos, e tamén mellorar as infraestructuras forestais, basicamente os distritos, que son, a parte de atender a poboación, aspectos que teñen que ver cos servicios de carácter forestal que se prestan, tamén son os puntos de control e os lugares onde se reúnen e permanecen as brigadas forestais cando non teñen que estar actuando. Por lo tanto, son estes dous eixos fundamentais de actuación. Para mellorar as oficinas agrarias imos adicar 4 millóns de euros e para mellorar os puntos de encontro os distintos forestais 12 millóns de euros. Oficinas agrarias comarcais, bueno, se van reforzar 8 grandes oficinas rurais, 2,5 millóns, e se vai a mellorar o mobiliario e renovar todos os equipos tecnolóxicos de prácticamente todas as oficinas, eso supón 1,5 millóns de euros máis. Deses 12 millóns, que é a partida máis importante para os distritos forestais e os puntos de encontra, o que queremos é crear 3 novas bases de unidades operativas en Rianxo, Mondoñedo e Muíños, rehabilitar outras máis, esos son 2,1 millóns de euros, reformar as oficinas de varios distritos forestais, 1,9 millóns de euros, se seguirá avanzando na construción do Centro Integral de Loita contra o Lume, en Toén, en Ourense, a eso imos adicar ao ano que ven 2,5 millóns de euros, e tamén 4,5 millóns de euros a nova base transfronteiriza de avións contra incendios de Verín e Oimbra. E, por último, se rematará a execución por 1,3 millóns de euros da nave logística e taller de vehículos
das brigadas de extinción de incendios, queremos centralizar todo ese servicio no Concello de Lalín e, polo tanto, adicaremos a esa función 1,3 millóns de euros no ano que ven. En total, xa digo, dividido entre oficinas comarcais e actuación nos distritos forestais, e nas súas oficinas un total de 16 millóns de euros dentro deste plan o que se lle dimos o visto bo no Consello da Xunta de Galicia. Consellería de Sanidade propuso e aprobou o Consello da Xunta de Galicia a seguir avanzando no plan de saúde mental diseñado, en o que, se recordan, en datas recentes tuve unha intervención, a pregunta do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, me parece que era sobre os investimentos e os avances que queremos facer en toda a planificación da atención das enfermidades mentais en Galicia. Por lo tanto, dentro deste cometido, tomamos este acordo que vai supoñer que, frente á situación actual, onde contamos cunha unidade de hospitalización para menores de 16 anos con problemas graves de saúde mental, está en Santiago de Compostela, seguimos aumentando as instalacións e as capacidades, porque aumentan as patoloxías, e, polo tanto, o que fixemos foi dar o visto bo á licitación das obras da nova unidade de hospitalización infanto-juvenil de agudos no Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo, que, ademais, servirá como centro sanitario de referencia nestas patoloxías para todo o sur de Galicia. Tanto, duplicaremos con esta actuación a capacidade dos Sergas para responder aos casos de saúde mental en menores que precisen ingreso, é dicir, os casos máis graves, 1,5 millóns de euros para contar con 6 prazas novas de ingreso e unha dotación inicial de 12 profesionais sanitarios da saúde mental. A previsión é que a nova unidade está xa en funcionamento no vindeiro 2023, ao longo do ano 2023. Isto non quere decir que non sigamos avanzando nas instalacións en atención ás enfermidades mentales. Volvo a referirme a ese plan de saúde mental Galicia 2020-2024, que vai supoñer o final, despois desta unidade que xa existía en Santiago, que se vai construir de xeito inmediato en Vigo. O objetivo final é que todas as áreas sanitarias, cando remate este plan, teñan un centro similar ao que agora estamos construindo, imos construir. E, dende logo, as infraestructuras non sirven de nada se non están atendidas por profesionais. Dende xuño do ano 2020, a Xunta xa contratou a 125 profesionais de saúde mental. O objetivo é acadar 241 novos profesionais cando remate o ano 2024. E xa nos orzamentos 2023, os que agora están en tramitación, se contemplan 2,6 millóns de euros para crear 61 prazas de especialistas en saúde mental, nas cales estas 61 están incluídas as 12 para esta nova unidade do Álvaro Cunqueiro, que foi o obxecto do acordo no Consello da Xunta de Galicia. Cambiando de consellería, importantes acordos en materia económica. A proposta da vicepresidencia primeira, o primeiro ten que ver coa intención de seguir reforzando o I+D nas empresas galegas e, polo tanto, seguir reforzando os centros de investigación empresarial que propugnen as empresas punteiras neste sentido en Galicia. Xa fomos pioneiros en convocar unha liña de axudas para a creación de centros de investigación empresarial. Só existe a día de hoxe no País Vasco e en Galicia. Polo tanto, esta convocatoria que se publicou no pasado mes de xullo, o que fixemos hoxe foi resolver as cantidades que se van a destinar e a quen o abeiro desta convocatoria. Por lo tanto, hoxe autorizamos conceder 9,2 millóns de euros a dúas empresas, Mestrelab Research e Bovarner, para a creación de 2 centros de investigación empresarial en Galicia, centrados en 2 sectores, ademais, que son moi estratégicos dende o punto de vista da investigación, como son a biotecnoloxía, que no caso de Mestrelab Research, e a mobilidade sostible no segundo caso. En total, se van a mobilizar 27 millóns de euros e se prevé a contratación de 45 investigadores. Por desglosar un pouco máis, Mestrelab, que a é un spin-off, naceu no seo da Universidade de Santiago de Compostela e que despois foi adquirida por esta empresa multinacional Mestrelab. Dentro da estrategia do Campus Vida naceu este spin-off, e o que se busca é acelerar a investigación nos sectores farmacéuticos e biotecnolóxicos baseándose na inteligencia artificial, é dicir, unha actividade moi novedosa, punteira, que, sen ninguna dúbida, vai ter moito percorrido no ámbito da investigación nos vindeiros anos. Por lo tanto, a intención de Mestrelab Research é contratar a 30 investigadores de aquí ao ano 2025. O investimento total son 8 millóns de euros e desos 8, 4 serán aportados pola Xunta de Galicia ao abeiro desta convocatoria.
E o segundo centro, o de Bob Barner, vai ir no Porto Molle en Nigrán, estará especializado na investigación de novas estrategias de xestión térmica para as necesidades futuras de mobilidade sostible, é dicir, motores que teñan que ver coa enerxía térmica, que, sin ninguna dúbida, tamén ten moitísimo percorrido no futuro. En este caso, son 15 novos investigadores os que se incorporarán ao abeiro dentro deste centro e coa axuda que hoxe concedimos 5 millóns de euros para unha mobilización. O investimento total que vai facer a empresa son prácticamente 19,2 millóns de euros para contratar 15 investigadores, e a intención é que estea a pleno rendimento este centro de investigación auspiciado por esta empresa coa colaboración da Xunta de Galicia no ano 2025. Outro acordo económico, non un acordo económico que fixemos hoxe, non un acordo exactamente, pero foi un balance, creo que é máis necesario, da estado de execución dos fondos europeos de todo tipo por parte da Xunta de Galicia. Un balanzo presentado pola Consellería de Facenda que, a grandes rasgos, establece as seguintes cifras que quería, despois de velas ao Consello, transmitilas nesta rolda de prensa. Primeiro é que se divide en dúas fases o análise. Unha, estado de execución dos fondos ordinarios, entendendo por eles principalmente FEDER e Fondo Social Europeo, e execución dos fondos extraordinarios, que son os fondos RIAD e os fondos New Generation, os fondos de resiliencia. A primeira parte, primeiro decir que hai un alto grado de execución nos dous casos, máis alto, lóxicamente, nos fondos máis antigos, que son os fondos ordinarios, os fondos estruturais, recordo que son do período 14-20, cun prazo de execución máxima ata o 31 de decembro do ano 2023, é dicir, que o tempo máximo de execución dos fondos sería, insisto, dentro de algo máis dun ano, 31 de decembro de 2023. Fondos estruturais. Galicia recibiu 1.300 millóns de euros no período 14-20. Insisto en que son executables ata 31 de decembro do 23. Dentro destes 1.300, 915 pertencen ao programa FEDER. 915, pois, a día de hoxe, datos de a día de hoxe, pechados pola Consellería de Facenda a finais do mes pasado, é dicir, son datos en 15 días de decalase, estaría certificado e pagado xa o 88%, e pendientes xa de certificacións definitivas para poder pagarlos o 12% restante, insisto, con período todavía de poder facelo de algo máis dun ano, pero xa estaría certificado e pagado o 88% e restaría ese 12% con ese prazo que queda. Que se paga con estes fondos? Moitísimas actividades, pero, se reforzan os centros de investigación das universidades, se dotou de novo equipamentos hospitais, ou se fomenta o uso das TICs nos centros educativos ou sanitarios, por citar algunha das moitas finalidades os que o destinou a Xunta de Galicia. E outra parte importante destes fondos, Fondo Social Europeo, 322 millóns de euros se recibiron, e aquí xa está executado prácticamente a totalidade, o 99,5% destes fondos. Son máis de execución directa da Xunta de Galicia, nos outros casos dependemos máis de terceiros, e por iso que hai todavía ese 12% de aquí ao 31 de decembro do ano que ven. Isto respecto aos fondos ordinarios, e estaría, como nos decía ao principio, segundo panel de análise, os fondos extraordinarios, fondos RIAD e fondos do Mecanismo de Recuperación e Resiliencia, ou Next Generation, coñecidos máis globalmente. Fondos RIAD, recordo que foron os fondos cusa execución empezou en xaneiro, a posibilidade de executarlos foron concedidos a finais do ano 2020, a posibilidade de execución empezou en xaneiro do 21 e hai de prazo para executarlos, igual que os anteriores, 31 de decembro do ano 2023. Ben, estes fondos RIAD foron 440 millóns de euros e a día de hoxe se están executados ou comprometidos o 75%. Insisto en que son fondos que non levan 2 anos na posibilidade de execución, e que dun ano máis estaríamos a día de hoxe o 75%, cal creo que é un nivel bastante salientable. E a outra parte, os fondos do Mecanismo de Recuperación e Resiliencia. Recordo que lle foron atribuídos a España nesta primeira fase, porque hai outra que se basea no crédito, me estou referindo neste balanzo que fixemos, son os fondos a fondo perdido, por entendernos, non son a outra parte que está todavía sin convocar.
España recibiu, o Goberno de España, o Estado español, 77.200 millóns de euros, a asignación que lle correspondeu a Galicia, e nos foi comunicada, foron 1.285 millóns de euros, que a día de hoxe recibimos, temos materialmente, nos foron transferidos 937 millóns de euros, é dicir, que aproximadamente unha cuarta parte deses 1.275 millóns de euros ainda non lle foron transferidos a Galicia, e algúns dos que lle foron transferidos moi recientemente. Estou falando, en algún caso, hai escasas semanas, pero a día de hoxe, 1.285 asignados a Galicia, recibimos están en poder do Tesouro da Facenda Pública Galega 937 millóns de euros. Como están estes 937 millóns de euros? Pois, a día de hoxe xa temos iniciados os expedientes do 100%, é dicir, xa están feitas todas as convocatorias necesarias para poder utilizarlos cando é necesaria unha convocatoria, e xa en execución o 70%. Entón, isto contrasta coa execución que saben vostedes que vimos demandando que sexa moito máis áxil por parte do Goberno Central. 30.000 millóns de euros que anunciou o Goberno Central que convocaría a través de PERTES, están lanzados a día de hoxe só 10.500, que é unha terceira parte. Por lo tanto, creo que a diferencia na execución é importante. Somos conscientes que, se se reclama premura na execución de outras administracións, nos temos que facelo. Por lo tanto, creo que acreditamos unha vez máis, por tantas razóns expostas tantas veces, experiencia, disponibilidade, que levamos un bo ritmo de execución e, por tanto, non hai ningún risco a día de hoxe, según me transmiten na Consellería de Facenda, de que estes fondos non se poderán executar na súa totalidade, pero, volvo a decir, a día de hoxe, só está convocada a terceira parte dos PERTES, e hai PERTES moi importantes. O último, por exemplo, o PERTE do Naval, anunciado pola ministra Reyes Maroto a principios de outubro en Vigo, dixo que durante o mes de novembro, o certo é que, salvo que se convoque entre hoxe e mañá, nos vamos a colocar xa a semana que ven na última parte do mes de novembro, e este PERTE sigue sin ser convocado. Espero que polo menos se cumpra a promesa, o PERTE do Naval, antes de que remate o mes de novembro, pero era moito mellor que houbera sido antes, este convocado xa, e mentras seguimos esperando por PERTES, creo que moi importantes e anunciados moitísimas veces, PERTE agroalimentario, onde tantas empresas galegas teñen proxectos importantes, PERTE da saúde, por citar algúns donde hai moitas empresas galegas que se poderían beneficiar. Por lo tanto, este estado de execución dos fondos europeos por parte da Comunidade Autónoma de Galicia, a Xunta de Galicia, e este é o estado de execución hasta onde coñecemos, polos datos que coñecemos, do fondos extraordinarios dende o punto de vista estatal. E, unha vez máis, creo que temos argumentos sobrados para reclamar unha maior axilidade, e se non é posible esa maior axilidade por parte do Goberno Central, unha transferencia, unha posibilidade de que as administracións que temos axilidade podamos gestionar estes fondos, especialmente no que se refiren a proxectos singulares que os necesitan canto antes. Outra acordo en materia económica ten que ver co despliegue da enerxía eólica e das renovables en Galicia, e o acordo que se tomou o Consello da Xunta de Galicia para declarar a excepcionalidade de novos parques eólicos, concretamente 8. Cal é a nosa intención? Pois seguir axudando a empresas claves, empresas estratégicas en Galicia que teñen como un dos principales obstáculos para o seu crecemento ou para a súa instalación por primeira vez o altísimo coste da enerxía que necesitan para funcionar, e, polo tanto, buscan fórmulas para que este coste sexa, como mínimo, un poquinho máis asumible. Por lo tanto, recurren a enerxía eólica, recurren a acordos con suministradores para ter contratos estables, e, polo tanto, a Xunta de Galicia aí tamén ten que intervir na tramitación, e foi o que hoxe fixemos. Saben que temos unha normativa que permite acollerse a figura da excepcionalidade e tramitar novos parques eólicos fora de zonas eólicas cando se considera que son iniciativas claves dende o punto de vista socioeconómico e que permiten vertebrar o territorio, e creemos que este é o caso, igual que o creímos xa en ocasións anteriores. Xa recorrimos 2 veces a esta excepcionalidade para impulsar 2 proxectos eólicos que permitan, que teñen que permitir surtir de enerxía a Souadenco na Coruña, e outros 3 Alcoa en San Cibrao, e agora seguimos facendo o mesmo e polas mesmas razóns. Acordamos declarar a excepcionalidade de 8 novos parques eólicos para que a planta Alcoa en San Cibrao e a futura fábrica de Centuritais nas Pontes poidan acceder á electricidade a un precio máis competitivo, é dicir, directamente vinculados a empresas que se queren instalar
e crear postos de traballo ou manter os que hai. Son proxectos moi importantes para Galicia. Bueno, eu vou falar da importancia de Alcoa e da importancia de que retome a súa actividade en condicións competitivas, que non, precisamente, esta ausencia foi o que motivou a situación actual e, polo tanto, queremos que retome a súa actividade, queremos que o faga nos plazos previstos e esa é a razón deste acordo. E despois, respecto a outra, a fábrica de neumáticos, que Century Type, empresa china, quere construir nas Pontes, investimento de 531 millóns de euros e a creación de 750 empregos. Hai uns días tuve a ocasión de manter unha videoconferencia con o máximo responsable desta multinacional que estaba en China e me reafirmou toda a súa intención de ir para adiante si se dan tamén aquí os pasos necesarios para facilitarlle a instalación. Con estes 8, decía, se engaden os anteriores, son 13 os parques eólicos vinculados á industria que a Xunta se propón desenvolver. É o 100% dos parques que se nos teñen solicitado por parte dunha industria e que motivan esta excepcionalidade. É dicir, nestes 13 parques hai detrás empresas sólidas que o que están dicindo é que necesitan isto para poder manterse ou para poder iniciar a súa actividade. Son todos proxectos de máis de 50 megavatios e, polo tanto, a partir de agora, despois desta declaración que a Xunta de Galicia tiña que facer, a responsabilidade de seguir tramitándose é do Goberno Central. Polo tanto, agardo a sensibilidade ou, máis ben, simplemente o mantemento do compromiso que me expresou a vicepresidenta Rivera de que unha vez que se fixeran os trámites na Xunta de Galicia se continuarían ata facelos posibles a tramitación por parte do Goberno Central, do Ministerio do que titular a vicepresidenta Rivera, porque xa digo que o pasar de 50 megavatios agora a responsabilidade da tramitación xa non é da Xunta de Galicia. Recordo que estamos falando de que con estes parques o Badenco cubriría o 80% das súas necesidades, Century Type o 100% e Alcoa o 45%. Por lo tanto, é absolutamente necesario. A Xunta de Galicia falla a parte que lle corresponde e agora, insisto, lle corresponde ao Ministerio a partir deste momento facer a súa parte para que sexa unha realidade. E insisto en que con estas declaracións de hoxe a Xunta de Galicia ten tramitado o 100% dos parques vinculados a empresas que se lle teñen solicitado con esta vinculación acreditada que permite esta excepcionalidade que hoxe declaramos. E penúltimo acordo ten que ver tamén coa planificación eléctrica e cos proxectos industriais que son necesarios para seguir avanzando neste eido en Galicia e que derivan tamén o acordo que hoxe tomamos do compromiso que adquirín coa vicepresidenta Rivera e que comentei aquí tamén nesta rolda de prensa na audiencia que me concedeu a semana pasada. Recordarán que falamos da necesidade de variar a planificación eléctrica para poder incluir unha serie de proxectos que ou se quedaron fora no seu momento ou son proxectos novos que necesitan, polo tanto, unha nova planificación. A actual planificación eléctrica, vigencia 2021-2026, aínda que se aprobou en marzo deste ano, foi perxudicial para Galicia, así o fixen saber a vicepresidenta. Recórdolles que na anterior planificación, anterior a esta que está en vigor, recibimos o 6,7% dos investimentos e das actuacións, en esta recibimos algo máis do 1%. Por tanto, deixaba fora industrias, a atención eléctrica en canto a planificación de industrias moi potentes existentes e, de logo, imposibilitaba tamén que se instalaran outras nas que Galicia ten moito interés en que se xa unha realidade. Por lo tanto, isto foi o que transmitín a vicepresidenta o entendeu, me expresou na reunión que era unha planificación dinámica e, polo tanto, os que mellor podíamos coñecer as necesidades do territorio, que somos os que estamos no territorio, me invitou a que lle transmitira exactamente cales eran as nosas prioridades e cal era a variación na planificación que queríamos que había que facer. E, pois, atendendo este ofrecemento expreso, que, dentro logo, eu lle agradeci nese momento, e volvo a agradecerlo, mentras se cumpla o que fixemos agora, creo que en tempo récord, recordo que a entrevista foi a semana pasada, é elaborar esta planificación, aprobar no Consello, e inmediatamente lle enviaremos a relación das prioridades e necesidades que Galicia necesita para contar, insisto, cunha rede eléctrica que permita levar a cabo proxectos estratégicos e tractores que ou están funcionando e non teñen esta planificación ou van funcionar nos próximos anos e a necesitan igualmente. Estamos falando da construción tanto de novas subestacións como de ampliación da potencia de algunhas que xa existen. A proposta é amplia, pero por detallarlles nesta rolda de prensa as máis importantes,
das que se incluyen serían as seguintes. Primeiro, unha nova subestación eléctrica, unha liña de conexión e unha entrada e saída á liña de 220 kV de Mesón do Vento Belesar. Vai permitir atender a varias industrias, pero unha principal, que é a futura fábrica de fibras textís de Altri, que necesitaría, ademais da financiación europea, sen ninguna dúbida, esta planificación eléctrica para poder ser unha realidade e operar en condicións óptimas. Isto sería en Lugo. Na área da Coruña, compre que Rede Eléctrica amplía a capacidade da subestación actual, que ten 220 kV, para poder dar cobertura, entre outras tamén, a nova fábrica de ánodos de grafito de Sogadenco e a planta de amoníaco verde de Armonía. Estes son dous proxectos, insisto, habría outros, pero estes proxectos son absolutamente necesarios que se faga esta planificación. Meirame, outra zona que precisa ampliar a subestación actual, para poder dar servicio a proxectos como a planta de hidróxeno verde promovida por Repsol, Naturgy e Reganosa. Necesitarían esta modificación. E nas Pontes é preciso, ainda non está aclarado, que o Ministerio nos aclare como se planificarían eses 1.400 megavatios que quedarían disponibles unha vez que se procedera a anunciada e non executada, porque era outra vez, parece ser que dúas seccións volven a funcionar, pero a central térmica das Pontes, o seu apagado definitivo, deixa disponibles 1.400 megavatios de potencia que Galicia necesita para todas as instalacións que se van ubicar na zona que deixaría libre a central térmica das Pontes. E, por lo tanto, estamos biofábrica de Ence, hidróxeno verde Reganosa, pero hai máis. Son 1.400 megavatios que, dende logo, deberían quedarse nesa zona, non deberían distribuirse noutras zonas, e menos noutras zonas en global que estiveran fora da comunidade autónoma. Eso non se nos aclarou todavía, e o que lle pedimos desta priorización que lle mandamos é que nos aclaren como se pode dispoñer de todo iso e, sobre todo, que nos aseguren que esa potencia se vai quedar aí. E despois hai outra demanda histórica coñecida e non atendida, porque xa iba na petición anterior, na que nas alegacións da Xunta de Galicia, que non foron tidos en conta no plan que está en vigor ahora, que dotar a Vigo dunha subestación que garanta a suministración, entre outras, da fábrica de Estelantis. Isto é unha reivindicación moitas veces efectuada, ata o día de hoxe non atendida, incluso con declaracións contradictorias entre diferentes ministerios sobre a súa necesidade ou non. Nós temos clarísimo que é absolutamente necesaria e, dende logo, espero que, de acordo co compromiso da vicepresidenta Rivera, vai priorizada absolutamente pola Xunta de Galicia, e espero que esta priorización sexa atendida e, por fin, algo que é fundamental para a maior fábrica de automóviles de España sexa unha realidade e o sexa canto antes, e se subsane a súa non existencia de E12, que é bastante, na nosa opinión, bastante incomprensible. Por tanto, isto aprobado no Consello da Xunta de Galicia será inmediatamente enviado ao Ministerio da vicepresidenta Rivera. Agardamos que sexa tido en conta e, polo tanto, que se fan as actuacións necesarias para que sexa unha realidade. Xa digo que, senón, vai facer imposible a instalación de proxectos tractores e moi importantes ou o mantemento dos que hai que lles acabo de relatar. Último acordo, tamén ten que ver coa vicepresidencia económica, vicepresidencia primeira, cumprindo, ademais, antes de prazo, porque o prazo era o 1 de decembro, se non me engano, antes de prazo, desto tamén falamos na audiencia coa vicepresidenta Rivera, nos preguntaba cando sería efectivo o plan de aforro enerxético do sector público. Estamos obligados a facer todas as administracións. Pois ben, Galicia o aprobou hoxe no Consello da Xunta de Galicia, tamén inmediatamente o remitiremos á vicepresidencia primeira. Este é un compromiso que nos pedían, é un compromiso que, por lo tanto, cumplimos e no que estamos completamente de acordo. Se estamos pedindo ás diferentes empresas, as persoas que fan un esforzo en canto a aforro de enerxía, o que temos que facer nas administracións é dar exemplo, sin ninguna dúbida. Por lo tanto, se lle dimos o visto bo ao plan de aforro e eficiencia enerxética no sector público autonómico de Galicia para o período 2022-2024. Obxectivos son varios, pero o primeiro é acadar un aforro medio de 11 millóns de euros ao ano, unha vez que este totalmente despregado. Para iso hai que facer unha serie de investimentos, de actuacións. Temos un orzamento de 119 millóns de euros. 119 millóns de euros, sí, é correcto.
Queremos unha reducción do 8,2% respecto ao consumo actual dos edificios na Administración, iso que dá o aforro de 11 millóns de euros, e por pasarlles outro parámetro para entender mellor a magnitud, é o mesmo un aforro equivalente ao consumo eléctrico de 12.500 fogares galegos. Por lo tanto, é o que temos que facer no conxunto das administracións da Xunta de Galicia. Son 4 eixos. O primeiro, seguir ampliando a rede de enerxía da Xunta de Galicia, o Redesga. Saben vostedes que centralizamos a contratación e, por tanto, eso abarata moitos costes de prácticamente todos os puntos de consumo eléctrico que ten a Xunta de Galicia e, por lo tanto, queremos os que están fora seguir ampliándose que sexan o 100%. Ao mesmo tempo, promoveránse medidas de aforro e eficiencia enerxética nos edificios da Xunta de Galicia, sistemas de illamento dos edificios, sistemas de absorción de radiación solar, climatización, cambiar a iluminación por iluminación máis eficiente onde non estea todavía, fomentar o uso de enerxías renovables para o autoconsumo e tamén seguir actuando na mobilidade sostible do parque móvil. Tamén facer estudios enerxéticos da totalidade dos edificios. Hai moitos edificios da Xunta de Galicia que teñen estudios enerxéticos e, por lo tanto, xa teñen propostas, moitas están executando xa de aforro enerxético, pero queremos chegar ao 100% dos nosos edificios e, por último, tamén hai unha partida destinada á concienciación entre os propios empregados públicos, os casi 100.000 empregados públicos da Xunta de Galicia, sobre a necesidade de adoptar boas prácticas en materia de aforro enerxético. Xa digo, aprobamos este plan, era un compromiso que se nos pedía dende o Goberno Central. Isto non quere decir que non sigamos facendo, que viñemos facendo especialmente no ano 2014. 135 millóns de euros investidos xa en melloras de eficiencia enerxética en todo tipo de edificios. A día de hoxe xa están implantadas medidas de eficiencia enerxética en 73 edificios administrativos da Xunta de Galicia e 67 edificios judiciais que tamén indirectamente son responsabilidade da Xunta de Galicia. Por tanto, queremos seguir, queremos chegar ao 100% e queremos cumprir este compromiso que nos pediu o Goberno Central e co cal estamos absolutamente de acordo. Insisto en que é moi difícil facer e entender a todo o mundo que hai que aforrar enerxía se as administracións que están pedindo este aforro non somos as primeiras en dar exemplo. E estes son os acordos principais deste Consello que, les decía ao principio, os é especialmente denso e queda a súa disposición para calquera pregunta que queiran facer. Sobre parques eólicos, a parte da excepcionalidade dese xoito aprobado no Consello de hoxe sobre a rede eléctrica, había un prazo do Goberno Central na Xunta de Galicia, non sei se para o 25 ou 24 de xaneiro, para presentarlle a proposta de peticións de parques eólicos en Galicia que necesitaba a previa declaración do impacto ambiental por parte do Goberno galego. Non sei como afecta isto ou se estamos en prazo neste momento. É unha segunda cuestión. A lei de só sí e sí está provocando a reducción de condenas a agresores sexuales en distintos puntos de España. Vostede personalmente é partidario de reformar esa lei que entrou en vigor hai pouco, de esperar a que esa jurisprudencia do Tribunal Supremo, ou coida que é culpa do machismo da xudicatura? Sí, imos ver, isto que, en fin, non sinxelo de explicar, o que fixemos hoxe foi, de acordo coa conversación que tuve tamén, e que foi, digo, unha reunión bastante fructífera, coa vicepresidenta Rivera, o que nos pediu é que os parques que quixéramos priorizar absolutamente, que os mandáramos canto antes. De feito, hai uns días recibimos unha carta do secretario de Estado de Medio Ambiente dándonos un prazo moi curto, que tampouco entendimos moi ben, pero que cumpriremos. De feito, que unha serie de parques que estiveran vinculados a proxectos industriais e que hubiera que excepcionar, que os mandáramos canto antes, supoño que para darlle prioridade na tramitación. Por eso decía que o 100% dese tipo de parques foi os que acordamos hoxe e os mandaremos inmediatamente. Eso sin persuicio de que o hito, así lle chama o Ministerio, do 24 de xaneiro, onde irían o resto dos parques, donde teremos que facer unha declaración de impacto ambiental aos que nos correspondan ou que a faga o Ministerio cando pasen de 50 megavatios, pois seguimos traballando con toda intensidade. A ver que non só nós, moitas comunidades autónomas pedimos unha ampliación dun prazo que fixou unilateralmente o Goberno Central. Xa foi clara, iso hai que agradecer por menos a claridade a vicepresidente dicindo que non se iba a ampliar o plazo e, polo tanto, que estamos facendo nós, e supoño que todas as comunidades autónomas, sin descoidar en absoluto, porque, claro, é que hai que ter en conta unha cousa.
Estamos, a Administración da Xunta de Galicia, supoño que tamén outras comunidades autónomas, onde logo nós estamos tramitando 10 veces máis expedientes que teñen que ver coa autorización de parques eólicos que nun período normal, 10 veces máis. E, polo tanto, este prazo precluyente obliga a un esforzo moi importante que en ningún caso nos vai facer baixar a guardia sobre a necesidade de ser estrictos na súa concesión ou na súa denegación. Por lo tanto, requiren moito análisis, requiren intentar facelo moi ben e requiren un traballo moi importante. Reforzamos os nosos medios materiais, se está facendo un esforzo extraordinario, especialmente das consellerías máis afectadas, que eu quero agradecer os técnicos, os funcionarios das consellerías, o esforzo que están facendo, porque, insisto, que se multiplicou por 10 o número de solicitudes respecto a un período normal, e iso en ningún caso vai facer baixar a rigurosidade a hora de autorizalas ou non, con ese prazo final do 24 de xaneiro. Pero estes que fixemos hoxe foi aqueles que, son todos competencia, pasan de 50 megavatios do Ministerio, están vinculados todos a proxectos industriais e, polo tanto, creación de postos de traballo, están fora das zonas de implantación eólica, polo tanto, facía falta esta declaración de excepcionalidade e eu agardo que unha vez que os mandamos, que tomamos esta decisión, este acordo do Consello da Xunta de Galicia, o Ministerio sexa tamén dirixente, porque son fundamentais para poder atender a estas industrias ás que van a servir. E a segunda pregunta, mire, o que está pasando, o que estamos vendo, eu creo que a consecuencia de moitas cousas, non? E estamos vendo, iba a decir o rigor, a falta de rigor de moitos membros de goberno, de ministras que a veces pensan que se están dando conta probablemente que legislar é moi diferente a tuitear, a facer proclamas, a ter moita prisa por convertir consignas en leyes e ser moi pouco riguroso agora de facer estas leyes. Despois, cando chegan as consecuencias, e estamos vendo que son consecuencias terribles, empezar a buscar desesperadamente, se me permiten, culpables. Por lo tanto, cando tantos tribunales de diferentes ámbitos están aplicando a súa propia lei, a lei que impulsaron estes ministerios que ahora buscan culpables, todo o seu argumento é faltarlle o respeto aos xuíces, decir as cousas que estamos escoitando, toque decir que aquí algo falla e falla estrepitosamente. Ademais, estamos vendo discusións entre ministerios, pero ao final isto non pode facernos perder a perspectiva de que os ministerios son todos ministerios do propio goberno, forman parte dun goberno e, por lo tanto, fracaso, na miña opinión, sin paliativos, dun goberno que, polas prisas en facer unha lei, a fixo con moi pouco rigor e estamos vendo as consecuencias. E os xuíces, na miña humilde opinión, están simplemente facendo o seu traballo dun modo obxectivo e co instrumento que lles deron, que é esta lei que está provocando exactamente o efecto contrario daquelo do que buscaba. Por lo tanto, eu creo que a solución non é meterse cos xuíces e decir que son os culpables. A solución é examinar o que se fixo e, claro que sí, corrixir o que está mal feito. Sí, sobre a posible subida do prezo da autopista con arreglo do IPC, non sei se ten previsto pedir formalmente ao goberno que non autorice esa subida. Mire, que xa o pedimos, recordarán que con ocasión incluso da miña comparecencia nos orzamentos, e todo o que falamos despois, cando anunciábamos a conselación das taxas das autopistas titularidade da Xunta de Galicia, decíamos que esperábamos que o Goberno Central fixera o mesmo respecto das súas. E a partir do temos dito moitísimas veces, e dende logo que o volveremos a pedir, pero creo que decir que non se fixo isto porque non lle pediu, en fin, se é necesario que se lle pida expresamente e o Goberno Central non tenga sensibilidade suficiente para darse conta de que ahora mesmo non pode meter ese aumento enorme, brutal, que se anuncia nas autopistas, ten pouco sentido. Antes decía que era unha decisión política porque, oiga, mire, é que os xestores, a concesionaria das autopistas que son titularidade do Estado e que se anuncia esa subida tan grande son as mesmas que xestionan as autopistas da Xunta de Galicia. Por lo tanto, non se pode decir que a culpa é da concesionaria, ou polo menos, se a proposta inicial é deles, para iso está un goberno, para reaccionar. O goberno da Xunta de Galicia reaccionou e, con cargos nos seus propios orzamentos, asumimos esa subida para que non teñan que asumila as persoas que usan a autopista todos os días, porque creemos que non é o momento ni moitísimo menos. Por tanto, mire que fácil o ten o goberno. Mesmo o concesionario, mesma reacción. O malo é que a reacción da Xunta de Galicia, que sería desexable, parece ser, polo que estamos escoitando toda agora, cando alguén che di que vai estudiar o tema, que queda tempo,
É complicado, nos tomamos a decisión e despois a plasmamos no presuposto. Creo que como hai que facer as cousas e o que transmitiría tranquilidade, ademais. Por tanto, eu lle pido unha vez máis, farino expresamente unha vez máis ao Goberno Central, ainda está tempo de rectificar, que transmita xa a titularidade aos usuarios da AP9 que non vai haber esa subida e, polo tanto, as tasas van estar conseladas igual que a fixo a Xunta de Galicia. É simplemente querer facelo e, eso sí, ter uns presupostos onde sabes que hai cosas que tens que priorizar e para nós isto é algo que hai que priorizar. Sí, presidente, dúas cuestións sobre sanidade. A primeira, o Consello Galego de Colexios de Médicos declarase atónito por unha das últimas medidas impulsadas pola Xunta a de formar a persoal de enfermería para que poda atender os puntos de atención continuada cando non hai médicos. Piden a retirada desa medida. Quería preguntarlle se a Xunta vai a rectificar e sopesa a posibilidade de retirar esa medida e buscar unha alternativa como piden os médicos. E tamén sobre sanidade, nestes días é inevitable a comparación entre a sanidade galega e a sanidade madrileña, o que está acontecendo nas dúas comunidades autónomas. Cree vostede que hai similitude entre o que está a acontecer entre Galicia e Madrid a nivel sanitario? Si mire, vou ter a ocasión dentro dos días de reunirme co Consello Galego de Médicos e intentarei transmitillo que é unha realidade. Outro día, ademais, tiña ocasión de a preguntas dos xornalistas de decirlo. Non, dende logo non é como se intentou decir unha medida permanente, non é ni moito menos unha renuncia definitiva a ter médicos en determinados lugares, en determinados centros de saúde, en determinados PAC, e que, polo tanto, a partir de agora se encarguen as enfermeiras. Non, o que pretendemos é que, se por calquer circunstancia non houber un médico, cando menos que as profesionais de enfermería que estén ali teñan a capacidade para darlle a seguridade que necesitan os pacientes, sin que eso signifique en absoluto que sexa unha sustitución permanente por un médico. Creo que é mellor eso que nin siquiera ter eso, pero unha medida absolutamente conxuntural e unha medida que non pretendemos, nin moito menos que sexa permanente nin sustitutiva. Xa sabemos cal é a solución, sen ninguna dúbida, o temos clarísimo, é intentar, e o estamos facendo co concurso convocado de xeito excepcional para a adjudicación das plazas por sistema, nunca se fixo, con favorecer, dende todos os puntos de vista, incluído o económico, que pode haber prolongacións, intersustitucións entre profesionais da medicina nos centros de saúde e seguir insistindo en algo fundamental. E vou á segunda pregunta que me formulaba. Mire, creo que hai unha similitude, pero que non só con Madrid, con absolutamente todas as comunidades autónomas, que en Madrid é certo que con máis intensidade que en Galicia, pero en Galicia tamén, e no resto de comunidades autónomas, hai unha falta de médicos especialistas para cubrir os postos vacantes en atención primaria. Por lo tanto, esta é a realidade. E por moito que se empeñe o Ministerio en negala, en poñerse de perfil, Ministerio de Sanidade estou falando, en pensar que como é un problema das comunidades autónomas, o Ministerio de Sanidade non ten ningún problema. Isto se está convertendo, é xa un problema sanitario en toda España, no que, curiosamente, quen tería a posibilidade de solucionalo ou de empezar a poñer as solucións importantes en riba da mesa, pois se pon de perfil, está asomada a barandilla, vendo todo isto e facendo pouco menos que de comentarista, nin eso, porque, en fin, non vai con eles en absoluto. Eu volvo a insistir na necesidade de crear a especialidade de medicina de urxencias, a necesidade de facer un MIR extraordinario, a necesidade de variar os criterios de docencia para que todos eses profesionais se poidan formar dunha maneira que agora sería moito máis difícil, en fin, facer unha serie de cousas que os ajudarían moitísimo e que non se están facendo. Por lo tanto, sí, temos en todas partes o mesmo problema. Insisto, aquí temos unha ratio de médicos por habitante bastante mellor que en outras comunidades autónomas, pero temos un problema de falta de médicos especialistas en primaria, igual que no resto das comunidades autónomas. Pero mire, que non son especialista no modelo sanitario madrileño. O modelo sanitario galego se coñece perfectamente, creo que é moi ben valorado, incluída a atención primaria, nas enquisas que se fan normalmente. Agora, o que di a xente, e o que digo tamén, é que nos faltan eses especialistas e hai que facer todo o posible a quen lle corresponda para poder cubrilos. Bos días, presidente. Quería pedirlle unha aclaración sobre o tema dos eólicos. Se non me equivoco, a carta do Ministerio falaba de 26 parques, agora falou vostede de que se daba a excepcionalidade a 13. Non sei se eses parques non son industriais ou hai outra vía para que saian adiante, se non vai a sair adiante. E logo tamén quería preguntarlle, polo tema da lei do sí o sí, hoxe dúas asociacións de suíces pediron a dimisión da ministra de Igualdade, de Irene Montero. Non sei se comparte ese criterio, se creen que ten que dimitir. Gracias. Mire, a primeira, eu decía que non é unha explicación complexa, é unha explicación técnica. Por iso quero insistir, para facer excepcionalidade
a Xunta de Galicia ten que constatar que están eses parques eólicos vinculados directamente a proxectos industriais. E, polo tanto, son as propias industrias as que nos teñen que solicitalo e acreditar esa vinculación. Tanto os promotores como as industrias. Ten que quedar demostrada esa vinculación para poder facer excepcionalidade. E as solicitudes que recibimos son esas, por lo tanto, nós non vamos a excepcionar nada que non este directamente vinculado entre xeneración e produción industrial. Por lo tanto, bueno, o Ministerio é certo na carta falaba de máis, os que temos e, por lo tanto, pedimos excepcionalidades son estes. Ninguén entendería que pediríamos excepcionalidades que non estuveran vinculadas directamente e acreditadamente a un proxecto industrial para mantelo ou para crealo. E a segunda parte, mire, volvo a insistir, que non é de recibo que unha ministra do Goberno de España, respaldada, por certo, polo presidente do Goberno en todo, e, por lo tanto, supoño que tamén no que dixo, e un dos partidos que forman parte do Goberno, diga sin ningún tipo de tapusos, nin ningún tipo de disimulo, que a lei é perfecta e que o problema é que os suíces e suizas tamén, porque hai suizas que emitiron sentencias, son machistas, lles falta formación e non se enteran de nada, creo que, en fin, é motivo dabondo, eu non sei. Desde logo, para que non pase nada e para que teña un respaldo expreso do responsable do Goberno, e, polo tanto, do seu novamente cese, non é algo, dende logo, habería que facer, non podemos pensar que estas cousas se poden decir con total alegría e que non ten que ter ninguna consecuencia. Hola. Sobre a falta de médicos, non sei se sabe, bueno, tengo unha resposta un pouco. Na provincia de Pontevedra, en centros de salud, sobre todo o sur, están sin médicos ahora mismo. Eso por unha parte. E por outra, quería saber cal é a reacción da Xunta por Fermer, que é un lobby onde están agrupados empresarios do Levante, cámaras de comercio e tamén autoridades portuarias. Foron esta semana a Bruselas a lanzar un mensaje de que é interesante por impulsar e gastar os fondos no corredor mediterráneo de mercancías e aludindo claramente ao caso da conexión noroeste con Galicia e Asturias de que non ten sentido porque non vai ofrecer rendimientos en cuanto aos tráficos futuros, entonces estaban, digamos, poñendo o foco no corredor mediterráneo e ao mesmo tempo pedindo que se discriminase o noroeste. Non sei se a Xunta ten empezado a facer un tipo de reacción ou, en todo caso, cal é a valoración que saca deste movimento feito por este lobby do Levante. Mire, a primeira pregunta, somos perfectamente conscientes de onde faltan médicos e por eso hai onde hai que decidir especialmente. Por eso esa medida absolutamente transitoria que foi na área sanitaria de Pontevedra e que xa expliquei a súa finalidade e a súa vocación, que en ningún caso é unha vocación de permanencia. En canto se poidan cubrir esas prazas, por suposto que se cubrirán. De feito, ademais, na área sanitaria de Pontevedra, é verdad que noutros sitios onde non había médicos, xa os hai en virtude dese concurso, en algúns sitios ainda siguen faltando. Por lo tanto, seguiremos facendo todo o que este na nosa man para que haxa médicos en todos os sitios onde ten que habelos e non haxe ninguna vacante, pero, bueno, non que me quero repetir máis sobre a imposibilidade de entrar se tomen medidas estruturais que non nos corresponden. Non podemos, máis ben, tomarlas nós, xa nos gustaría. Eso teño dito moitísimas veces. A segunda pregunta, bueno, que quere que lle diga? Cando levamos anos esperando a que se cumpla o compromiso de que se nomee un comisionado do corredor atlántico. Nos decían dende o Goberno, declaracións de unha das súas responsables, leí outro día nunha entrevista, que sí, que como moi tarde o ano que ven que se sigue buscando un perfil aceitado. Pois mire, mentras o que sigue pasando, xa levamos moito tempo esperando que se nome ese comisionado e non se nomea, agora resulta que non se nomea porque se está intentando buscar e se leva xa anos buscando o perfil adecuado. Seguimos sin un plan director, que tamén estaba comprometido e onde se poderían fixar un calendario concreto de investimentos. E, polo tanto, claro que nos dirixiremos ao Goberno e tamén a todos os empresarios que nestos son os nosos aliados, sin unha dúbida, para pedirlle ao Goberno de España que non ceda presións e que teña clarísimo que todos temos dereito, non nos lle queremos quitar. E espero que non sexa intención de ninguén que o noroeste de España, por lo tanto Galicia, teña o seu propio corredor. Non lle queremos quitar o corredor a ninguén. O que non vamos a tolerar é que se fagan calquer actuación para que non o teñamos e o poidan ter outros. Debería poder ser posible ou eso nos están dicindo. E que eu recordo, na última planificación que coñecimos do Ministerio de Fomento, pois casualmente non aparecía. En canto reaccionamos, se nos dixo que non era o modelo definitivo, curiosamente estaba todo, menos
o corredor do noroeste. Se nos dixo que non e que na planificación definitiva parecía, pois mire que boa ocasión para facer esa planificación definitiva e despexar todo tipo de dúbidas. Tamén pediremos eso, porque mentras se siga sin facer nomeamentos e movimentos tan importantes como nomear un comisionado, elaborar un plan director, se publican mapas e planificacións donde o corredor do noroeste non está previsto. Mientras pasen todas estas cousas, pois é moito máis fácil que estes grupos de presión e estes movimentos teñan lugar. Dende logo que reaccionaremos, pero creo que a reacción fundamental ten que vir de quen ten a capacidade para decir que o territorio español é un, todos temos os nosos dereitos e, polo tanto, os dereitos e as planificacións para todo o mundo van ser garantidas. Boas tardes. Vou insistir co asunto da sanidade porque os problemas estenden tamén dentro de primaria, aos pediatras tamén hai queixas. Perdón, En primaria tamén hai queixas sobre a falta de pediatras. Sí. Quería preguntar que lle parece a vostede que haxa casos como os de pediatras dun centro dunha cidade galega que atenden ata 74 nenos nunha soa xornada, facendo horas extra. Gracias. Pois o mesmo que me parece sobre a falta, efectivamente, a falta de pediatras é todavía máis agudizada, especialmente en algunhas áreas sanitarias, que a falla de médicos de primaria. Por lo tanto, a reacción e a petición é exactamente o mesma. O meu desexo é que haxa cupos razoables, pero eso pasa porque pode haber persoas para cubrir as vacantes. Sí, presidente, unha aclaración. En relación á pregunta que lle formularon anteriormente sobre se Irene Montero debería dimitir en vista das declaracións que fixo sobre os xuíces, que non nos quedou claro. Gracias. Creo que vou insistir no que dixen antes. Creo que isto non pode pasar como se non ocurrira nada e como se foran unhas declaracións normais. Por lo tanto, unha ministra que di isto que siga no seu posto sen ningún tipo de problema e entendendo que é normal que poida decir todo o que está dicindo, bueno, eu me pregunto se é normal e se quen ten que tomar decisións, que foi quen a nomeou, se vai quedar de brazos. Creo que non facer nada, sinceramente, creo que non é unha opción. Salvo que estés de acordo e creas que está todo moi ben dito. Moi ben, moitas gracias.